A poboación chantadina segue consternada mentres continúan as dilixencias previas á posta a disposición xudicial do veciño detido e autoinculpado momentos antes da súa detención por disparar a súa parella que permanece en estado crítico na UCI do Hospital Lucus Augusti. A Garda Civil realizaba esta mañá ante unha grande expectación por parte de veciños e medios de comunicación varios rexistros nos que estivo presente o presunto autor da brutal agresión. As inspeccións nas que participou a xuíza instrutora do caso iniciáronse na hamburguesería na que ocorreron os feitos. Os axentes empregaron cans de rastrexo e permaneceron no local arredor de 2 horas. Segundo fontes consultadas, unha parte dos rexistros poderían vir motivados pola aparición de sustancias estupefacientes no local no día no que ocorreu o violento ataque e para esclarecer se o detido estaba baixo os seus efectos no momento no que tería disparado sobre a súa parella, unha veciña natural de Carballedo que traballaba no local. As sustancias atopadas na noite do martes foron enviadas a un laboratorio para ser analizadas, así como a pistola incautada. Ao rematar o rastrexo neste lugar, os axentes desprazáronse ao domicilio onde residía o detido e posteriormente a outra propiedade familiar. Nestes outros rexistros contaron tamén coa presenza do presunto autor, que polo que trascendeu non tiña antecedentes penais. Os axentes da policía local, que foron os primeiros en acceder ao local onde o propietario estaba trincheirado e a moza tirada no chan e ferida de gravidade na tarde e noite do martes, colaboran para levar a cabo as dilixencias autorizadas pola maxistrada do xulgado de instrución de Chantada. Fontes próximas á investigación apuntaron que as pesquisas continúan na liña dun suceso de violencia de xénero que foi duramente condeado pola vila e as autoridades no día de onte. Agárdase que no día de mañá o detido pase xa a disposición xudicial ao rematar as dilixencias pertinentes, mentres os veciños continúan pendentes e preocupados pola evolución do estado da víctima.